Boas noites e benvidos a este concerto que se celebra gracias á colaboración do Concello. Está encuadrado dentro do que son as festas deste ano da Carmen e da Fraga 2023. Moitísimas gracias a Lorena, a concelleira de Cultura, e a Tania, a concelleira de Asuntos Sociais, pola súa presencia, e desde logo a todos vostedes por estar hoxe aquí. O concerto vai constar de dúas partes. Na primeira parte actuará a rondalla e na segunda as alumnas e alumnos do conservatorio acompañados por a súa mestra Elena. E sin máis vamos a comenzar con Lela, Échame a mí la culpa, Háblame del mar marinero e Mi viejo San Juan. Dirixe Xurxo Iglesias.
Bueno, ahora mudamos un pouquiño de estilo, vamos a tocar unha canción popular. Neste concerto, para tratar de agradar ao máximo cantidad de público posible, temos, durante todo o concerto, podrán apreciar como vamos cambiando de diferentes estilos, boleros, unha habanera, canción galega, etc. Xa, esperemos que así pues, todo o mundo se sinta representado con aquela música que lle gusta. Entón, a continuación, como decía, unha canción popular cántabra, como é Viento del Norte. Despois continuaremos con un bolero, Celoso, e despois pasaremos cambiaremos outra vez de aires, nos iremos hacia Habana e tocaremos unha habanera, La Paloma. Moitas gracias.
Regresamos ahora un pouco máis preto de nós, hacia Portugal, e vamos a ofrecerlles un fado, o fadiño da tía María. Da tía María Venta. Ainda non me sei ben o nombre porque vamos a estrenarla hoxe. E imos bailar na lúa.
Moitas gracias. E ahora, acompañados por Elena, vamos a interpretar Como la cigarra e Quen puidera namorar. Gracias doy a la desgracia y a la mano.
Elena. A que non a conozca, Elena é a mestre de violín do conservatorio, dos alumnos que van a salir ahora. Bueno, e continuamos con Cuando calienta el sol, historia dun amor, sabor a ti e alegría.
continuamos cunha festa que fixo moi popular en Milladoiro, como é Moraima, Cerezo Rosa e Alba Llanera.
unha canción que popularizou, entre outros, Compay Segundo, que vai Guantanamera. Pero antes de finalizar, queremos darlle as gracias e felicitar a Elena e as alumnas e o alumno do Conservatorio pola súa magnífica interpretación. Por habernos acompañado, a verdad que Elena sempre está disposta a acompañarnos. Dá gusto poder contar con xente así. Bueno, e a todos vostedes, os darles as gracias polos seus aplausos, por estar aquí hoxe con nosotros, e animalos a que participen de todos os eventos que hai ao largo de todas as festas que empezarán principalmente a partir do venres co pregón, e a disfrutar. Moitísimas gracias e hasta outra.
Moitas gracias. Bueno, pues moitas gracias, pues finalizamos cunha popular. Camariñas.